O futuro. Un lugar onde vivirán todos os que veñan detrás de nós. Imagínalo. Cada decisión, cada acción, cada pequeno xesto que fagamos hoxe ten un impacto no futuro. Niso consiste a sostenibilidade. De que as túas fillas e fillos, netas e netos, bisnetas e bisnetos, necesitan que nós sexamos responsables hoxe, para que eles poidan satisfacer as súas necesidades mañá. O futuro é de madeira.